día das letras galegas. Este 17 de maio de 2020 tan especial, onde non podemos facer actos públicos, pero onde tampouco podemos deixar de celebrar este día tan grande. Temos que recordar, sempre temos que recordar, que o 17 de maio foi o día no que se publicou Cantares Galegos da nosa grande Rosalía de Castro. Cada ano celebramos que somos un pobo cunha lingua, cunha cultura, cunha tradición, cunha historia, cunhas letras moi potentes. Este ano, ademais, se lle adica a Carballo Calero e queremos facelo con toda a homenaxe que merece un home que tanto loitou polas nosas letras, pola nosa cultura. Eu quero agradecer a María Ortega, delegada da Área de Normalización Lingüística, a campaña que fixo con máis de 20 escritoras e escritores lendo textos de Carballo Calero. Eu, hoxe, día 17 de maio, quero ler un pequeno texto dun poema. Non podía ser de outra forma que un poema que leve nome de muller. María Silencio. María Silencio, eu roubaría no ceo a estrela de mel, na auga a estrela de prata, para che mercar a fala. Se queres ulir flores, darecha flor da lúa, María do mar, que barca gardas.